Falece un condutor en Boiro tras precipitarse co seu coche ao río Coroño. O suceso producíase ao redor das 3:30 da mañá na ponte de Runs. Tiña 35 anos e era natural de Arbo, aínda que dende había algún tempo residía en Boiro. Que tal? Moi boa noite. De seguido lles ofrecemos máis información sobre este tráxico suceso. Antes, titulares. Gran susto tamén en Rianxo debido a un incendio que se orixinaba ao mediodía na conserveira Miramar, emprazada en Rianxiño. A rápida intervención dos equipos de emerxencia impediu a traxedia. Preocupación en Pontevedra polo baixo caudal do Lérez. O Concello xa pediu á Xunta que ordene a Ence parar a captación de auga do río. A Bienal de Arte de Pontevedra chega ao seu ecuador. Segundo a Deputación, máis de 48.000 persoas visitaron algunha das súas propostas. Vilagarcía pecha a programación das festas de San Roque. Marlena, Festicultores, Intro Cover e Arousa Bay súmanse á programación. O Campo da Senra en Ribadumia acollerá o vindeiro 12 de agosto un partido de fútbol contra a homofobia no deporte. A iniciativa, bautizada como Orgullo en Xogo, é única en Galicia. Estamos nas novas do día, comezamos. Xa lle lo contábamos na apertura deste informativo, un condutor faleceu en Boiro tras precipitarse co seu coche ao río Coroño. O suceso producíase ao redor das 3:30 da mañá na ponte de Runs. A súa chegada aos equipos de emerxencia tan só puideron certificar a súa morte. Tiña 35 anos e era veciño da localidade pontevedresa de Arbo, aínda que dende hai algún tempo residía en Boiro. O accidente tiña lugar sobre as 3:30 desta pasada madrugada. Por causas polo de agora descoñecidas, o vehículo que conducía o falecido de 35 anos e veciño de Arbo, aínda que con residencia actual en Boiro, saíuse da vía e precipitouse ao río Coroño, á altura da ponte de Runs. Era o único ocupante do vehículo. O coche quedou somerxido e emborcado. A súa chegada aos equipos de emerxencia tan só puideron certificar o seu falecemento. Recibimos unha chamada ás 4:20 da mañá, do 112, informando dun vehículo que se había precipitado ao río, aquí no río Coroño, na estrada que vai a Runs. Desplazouse unha actuación de bombeiros de Boiro, de Ribeira, a todo lugar. Ao chegar ali, pois comprobaron que o vehículo estaba a unha profundidade de uns 3 metros, intentáronse meter para acceder á persoa que estaba atrapada dentro, pero non foron capaces de chegar a ela. Esa persoa xa estaba falecida e xa che digo, intentamos cos nosos medios chegar ata, pero non foi posible debido á profundidade a que se atopaba o vehículo de máis de 3 metros. A profundidade do río nese tramo duns 3 metros aproximadamente fixo necesaria tamén a presenza do Grupo Especial de Actividades Subacuáticas da Garda Civil. O non podernos acceder ao vehículo, pois desplazouse aos GEAS, a Garda Civil desplazou aos GEAS para retirar o cadáver da persoa e posteriormente unha grúa pois foi a que retirou o vehículo do río. Os GEAS participaron tamén nos traballos de retirada do vehículo do fondo do río, que se realizou coa axuda dun guindastre. Uns traballos que se prolongaron durante varias horas e que resultaron tamén laboriosos. Ademais do persoal dos parques de bombeiros de Boiro e Ribeira, a todo lugar desplazáronse tamén efectivos da Policía Local e de Protección Civil, así como tamén da Garda Civil e Tráfico. Este último foi ademais o encargado da realización do correspondente atestado, co fin de determinar as posibles causas do sinistro. Non foi este o único suceso no Barbanza. Os equipos de emerxencias tiveron que trasladarse tamén a Rianxo este mediodía para sufocar as lapas dun incendio que se orixinaba ao redor da unha na conserveira Miramar, emprazada en Rianxiño. Ata o lugar mobilizouse un gran dispositivo con persoal dos parques de bombeiros de Boiro e Ribeira, Protección Civil de Rianxo e Policía Local e tamén da Garda Civil. Por fortuna non houbo danos persoais de consideración. Varios traballadores
traballadores da fábrica foron atendidos pola inhalación de fume e 2 bombeiros sufriron tamén un golpe de calor. Durante a extinción, para evitar maiores riscos, procedeuse o desaloxo do persoal que traballaba nese momento na factoría, ao redor dunhas 120 persoas. O parecer é a falla de realizar unha investigación que determine as posibles causas do mesmo. O lume orixinábase na zona da caldeira, afectando rapidamente o falso teito da fábrica, un material altamente inflamable e que provocou esa densa fumareda. Ata o lugar do suceso desprazáronse tamén varios membros do equipo de goberno, entre os que se atopaba o propio alcalde Julián Bustelo. O rexedor destacou o eficiente traballo dos equipos de emerxencia que coa súa rápida intervención impediron a traxedia. Un susto, afortunadamente, un susto grande, pero un susto, non temos que lamentar daños persoais, iso é o máis importante neste tipo de situacións. Os daños materiais, pois hai que cuantificalos agora, mirar de arranxalos a maior brevedade para que a fábrica retome o antes posible a súa actividade normal polo interese da xente que traballa aquí, sobre todo, non? Unha vez que se tuvo coñecemento da existencia deste lume, xa incluso dende Policía Local, veuse aquí para sacar a xente para fora e empezar a facer algunhas primeiras tareas de extinción, tamén cos medios do servicio de obras, con a motobomba e, por suposto, cos bombeiros, que tamén unha vez que accederon, sobre todo que poideron desplegar a escaleira, acceder ao teito, pois que poideron controlar o lume no tellado, que, bueno, pola composición do mismo, por distintos produtos illantes e demais, pois facía que o lume se espallara rapidamente e además xerándose fume negro tan denso, non? O Concello de Pontevedra demanda a Xunta de Galicia que ordene a ENCE parar a captación de auga do Lérez. O goberno local fai esta reclamación cando o caudal do río está por debaixo do mínimo ecolóxico. Hoxe o concelleiro de Servizos Urbanos Básicos amosaba a preocupación do Executivo pola escaseza de auga e por unha situación no Lérez que cualificou de crítica. Bueno, hoxe vimos falar da situación do río Lérez, que realmente é preocupante. Preocupante pola situación da biodiversidade, non? Porque baixou moitísimo caudal, e tamén preocupante polo abastecimento de auga á poboación de Pontevedra e concellos limítrofes. Supoño que a medida que é máis efectiva que é iso, que pare de captar Ence auga do río Lérez. Porque a verdade é que unha captación industrial pois é incompatible co abastecemento de auga para a poboación. O edil lamentou as declaracións da conselleira do Medio Ambiente. Tras unha reunión con ENCE, Ángeles Vázquez afirmaba que non había problemas de abastecemento de auga. Moreda apuntou que nos últimos 2 días o caudal do río rexistrou valores por debaixo do mínimo ecolóxico establecido pola Xunta de Galicia, situándose entre os 3 máis baixos nos últimos 15 días. As previsións meteorolóxicas non fan máis que afondar na preocupación. Non se agardan precipitacións para as vindeiras 2 semanas, o que previsiblemente agravará a situación. O edil pontevedrés fixo tamén un chamamento aos municipios da contorna que se abastecen do sistema de Pontevedra para que tomen medidas de aforro e sinalou que algúns incrementaron notablemente o seu consumo respecto a 2022. Destaca Sanxenxo que acada os 8.056 metros cúbicos diarios, 1.870 máis que en 2022. En canto á situación do Pontillón do Castro, que actúa como reserva pro abastecemento, o encoro atópase o 94,7% da súa capacidade. Iso permitiría abastecer a poboación durante aproximadamente un mes, sempre e cando exista un consumo responsable. E situación límite tamén na rede municipal de saneamento e abastecemento do Concello do Grove. O alcalde Meco trasladou a súa preocupación ao presidente de Augas de Galicia. José Antonio Cacabelos apunta que a depuradora de San Vicente en Pedras Negras está claramente superada pola poboación actual e a carga turística. Segundo Cacabelos, a instalación xa non é capaz de asumir o volume de augas residuais que xeran zonas como Balea, Reboredo ou San Vicente do Mar, especialmente nos meses de
verán. Na reunión co presidente de Augas de Galicia, o rexedor puxo sobre a mesa dúas posibles solucións: ampliar a depuradora actual ou canalizar todas as augas de San Vicente á depuradora de Rons, en Ostreira, unhas instalacións máis modernas e con maior capacidade. Ademais, destacou que os depósitos de almacenamento de auga, como o de Paredes ou o de Cons da Garda, tamén chegan ao seu límite nos meses de máis consumo, polo que sería necesario duplicar a capacidade de almacenamento. O nivel de preocupación do Goberno é tal que José Antonio Cacabelos adiantou que será necesario comezar a pensar en limitar o crecemento. Así abriu o debate sobre a posibilidade de denegar novas licenzas urbanísticas, especialmente para proxectos turísticos, ante a insuficiencia dos servizos básicos. A Policía Local de Ribeira, en coordinación coa Dirección Xeral de Tráfico, vén de iniciar unha campaña especial de controis de velocidade en distintos puntos do termo municipal que se prolongará durante varios días. O obxectivo principal desta actuación é reforzar a seguridade viaria, reducir o risco de accidentes e fomentar o respecto polos límites de velocidade establecidos, co obxectivo de salvar vidas. Segundo informaron fontes municipais, os controis realizaránse de maneira aleatoria mediante radares móviles, actuando especialmente onde se detectan condutas reincidentes de exceso de velocidade para frear comportamentos perigosos e reforzar así a protección dos peóns. Dende o Concello faise un chamamento á colaboración veciñal e á responsabilidade no cumprimento das normas de circulación, co fin de ter un municipio seguro e sen accidentes. 230 condutores foron denunciados por conducir superando as taxas de alcolemia permitidas no marco do dispositivo especial da Garda Civil pola festa do Albariño de Cambados. Deles, 9 foron investigados vía penal como presuntos autores de delitos contra a seguridade viaria ou superar as taxas legalmente establecidas. Ademais, un condutor foi investigado por conducir sen ter o permiso ou licenza de condución, outro condutor investigado por conducir despois de perder todos os puntos e 9 foron propostos para a sanción por conducir con presenza de drogas no organismo. O operativo desenvolveuse dende o 30 de xullo ata o 3 de agosto e contou con axentes de toda a provincia e de subsectores limítrofes, con numerosos puntos de verificación de alcohol e drogas, de velocidade, inspección de transportes e de regulación do tráfico nos momentos de maior intensidade circulatoria. A provincia de Pontevedra recibiu máis de 700.000 visitantes no primeiro semestre deste 2025. Son cifras que supoñen un 4,7% máis que o ano anterior, segundo a Deputación Pontevedresa. Destaca especialmente o incremento no turismo estranxeiro. Medrou nun 13%, preto de 4 de cada 10 viaxeiros que se achegaron ás Rías Baixas son residentes no estranxeiro. Alemanha, Estados Unidos e Portugal son os principais países de orixe destes visitantes, segundo as oficinas da rede Info Rías Baixas. Estes datos sitúan a provincia de Pontevedra como o principal pulo turístico de Galicia, reunindo preto dun terzo das persoas que se achegaron ao territorio entre os meses de xaneiro e xullo. Ademais dos 268.000 visitantes estranxeiros, tamén se achegaron á provincia un total de 434.600 persoas residentes en España. Madrid, Barcelona e Valencia son neste caso os principais lugares de procedencia destes turistas. A ocupación media durante este período foi do 34%, con preto dun 41% en Sanxenxo, un 40% en Pontevedra, un 38% en Vigo e un 33% no Grove. Pontevedra inicia a inspección das atraccións das festas da Peregrina. Técnicos especialistas xa comezaron esta mañá a revisión das 27 instalacións que xa se sitúan na Avenida Reina Vitoria e na contorna da Alameda. Durante os controis, estes expertos comproban que as atraccións carecen de arestas que poidan resultar cortantes, así como de ocos ou desniveis en protección, puntos importantes de corrosión ou deficiencias de relevancia nos cordóns de soldaduras das instalacións.
Tamén que as bancadas e apoios estean correctamente nivelados e asentados. Analízanse ademais outros requisitos sobre a seguridade do público e da contorna, como a dotación de extintores ou as posibilidades de colisión ou solapamento entre os percorridos das atraccións e entre estas e os tendidos eléctricos, edificios lindeiros, farois ou mobiliario urbano. Con respecto á estabilidade estrutural, a empresa controla que letreiros, focos ou carcasas embelecedoras teñan garantías de solidez ou que todo tipo de cordas, arneses, tensores e demais elementos de seguridade similares amosen un perfecto estado de conservación e estean homologados para a súa utilización. De feito, non se permiten cintos de seguridade desgastados ou que xeren folguras, nin tampouco peches que dependan únicamente dun circuito eléctrico, hidráulico ou neumático, e que ante unha perda de presión ou corte na subministración se poidan afrouxar co peso ou empuxe do usuario. O Goberno local destaca que Pontevedra realiza estas inspeccións dende hai 23 anos, sendo pioneira antes de que foran obrigatorias. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. Máis de 48.000 persoas visitaron xa algunha das diferentes propostas da Bienal de Arte de Pontevedra. Hoxe o vicepresidente da Deputación, Rafa Domínguez, realizou un balance da cita cultural cando se atopa no seu Ecuador. Para Domínguez, a aposta foi todo un éxito e destacou o seu impacto positivo para a cidade e para o sector artístico. Pero esta cifra non representa un número máis. Representa el latido cultural que Pontevedra está recuperando y fortaleciendo. Es la prueba palpable de una ciudad que se ha puesto en marcha para situarse como referente indiscutible en el mapa del arte contemporáneo, no solo en Galicia o España, sino que nuestra intención es que sea incluso internacional. Pero este volumen de visitas refleja cómo la cultura se convierte además en un motor económico, generando dinamismo y actividad en el tejido local, cómo el arte es capaz de atraer a diversos públicos, desde vecinos a vecinas de la ciudad, a turistas nacionales, de Madrid o del extranjero, y cómo los espacios de la ciudad se transforman en lugares vivos de encuentro, diálogo y aprendizaje. A programación que arrancou o pasado 21 de xuño reúne exposicións internacionais e artistas de referencia repartidos en 13 sedes da cidade. Segundo apuntan dende a Deputación, a afluencia de visitantes foi constante, con picos significativos nas fins de semana e nos espazos como o Pazo da Cultura, as ruínas de San Domingos ou os edificios Castelao e Sarmiento. A estes datos sumanse as actividades paralelas. Son o ciclo Conversas con artistas, máis de 200 persoas participaron nas sesións con creadoras como Carmen Hermo, Violeta Quispe, Almudena Fernández Fariña ou Marina Núñez. Pola súa parte, o programa de Cine, Arte e Guerra, cunha selección de filmes que reflexionan sobre os conflitos bélicos, rexistrou aforos moi positivos en cada pase. Tamén o ciclo de Artes Vivas, cunha performance inaugural multitudinaria a cargo de Vasco Araujo, acadou cifras moi destacadas, incluindo a actuación de Janet Novas en Ponteareas, que congregou a preto de 200 persoas, e o espectáculo de danza no Complexo Deportivo Rías do Sur, con preto de 400 asistentes. A Bienal manterá a súa actividade durante os próximos meses, con novas actividades programadas e visitas guiadas abertas ao público, mantendo así a súa aposta por un modelo de cultura accesible internacional e profundamente vinculado ao territorio. Medio cento de actividades animarán Vilagarcía durante as festas de San Roque, que se celebran entre o 14 e o 24 de agosto. Os concertos xa anunciados de David Bustamante o 20, Ainhoa Arteta o 18, Mondra o 22 ou Toreros Muertos o 19, súmanse Marlena, que será o xoves 21, Festicultores e Introcover o día 15 e Arousa Bay no Salón García o 16 de agosto. En canto ao pregón das festas, que será o día 14 ás 8:30 da tarde dende os balcóns
balcón de Rabella este ano correrá a cargo de Gus Andújar, un referente local no mundo do deporte que falará en nome do recentemente ascendido Club Baloncesto Vilagarcía. En canto á Festa da Auga, o Goberno agarda que sexa multitudinaria. Cabe recordar que este ano, o 16 de agosto, cae en sábado e que todas as previsións apuntan a que o tempo será moi bo. Finalmente, despedirán a programación de San Roque o combate naval o día 23 e a Batalla das Flores o propio 24. Son 11 días ininterrumpidos de festa. Durante, bueno, pues hai cousas de mañán, de tarde, de noite para todos os públicos, para todas as edades, sempre pensados en que en algún momento pois todos os cidadáns e todas as persoas que nos visitan durante estes días, que son moitísimas, pois podan disfrutar da programación que temos prevista. A Festa da Auga que se intentou este tempo, porque así o pedía unha boa parte dos vilagarciáns, e volver ao noso origen, a ser esa festa máis familiar, máis tradicional, e dende logo pois se vai a celebrar como se fixo o ano anterior, na que os protagonistas van a ser os propios veciños, na que tiren unha vez que pase o santo e chega a capilla, pois que tiren a auga dentro dos seus balcóns. Seguro que vai haber tempo de música, de risas, e os que queran prolongalo un pouco máis van a ter todo o día, pero vai a guardar a esencia do que foi o ano pasado ou o ano anterior. O alcalde de Vilagarcía explicou tamén os motivos que levaron o Concello a implantar unha nova norma para a Festa da Auga deste ano. Os locais de hostalería que queiran instalar barras exteriores os días 15 e 16 de agosto deberán colocar aseos na vía pública para obter a autorización municipal. Trátase dunha iniciativa coa que buscan garantir a hixiene e o bo uso do espazo público, tendo en conta, din, que o Concello non cobra ningunha taxa aos locais por instalar estas barras no exterior. Calquera que sexa vilagarcián sabe que é un día moi especial para os hosteleiros, na que afortunadamente as caixas pois van a ser moi superiores a calquer outro día. O Concello de Vilagarcía xa pon baños, sempre os pon. O que se está pedindo como contrapartida de que non se cobren as tasas, que serían cartos para o Concello para facer outras cousas, é que coloquen un baño aqueles que vayan a colocar unha barra exterior. Estamos falando de uns precios entre 120 os abertos e 130 euros máis IVA os pechados. Rianxo acollerá un verán máis o Festival Titiriberia, o festival de monicreques dos máis recoñecidos dos que se celebran en todo o ámbito peninsular. Desenvolverase do 12 ao 17 deste mes de agosto coa participación dun total de 19 compañías procedentes de Galicia, Navarra, Euskadi, Aragón, Valencia e Portugal. O Festival de Monicreques Tradicionais Titiriberia, organizado pola Asociación Morreu o Demo, co apoio da Deputación da Coruña, o Concello de Rianxo, a Xunta de Galicia e o INAEN, volta un verán máis a Rianxo, e faino con máis de 30 espectáculos en programación, pertencentes a un total de 19 compañías procedentes de Galicia, Navarra, Euskadi, Aragón, Valencia e Portugal. A cita desenvolverase do 12 ao 17 de agosto. Bueno, un festival que se vai consolidando, bueno, xa está consolidado en Rianxo, o cal agradecemos un montón por parte da organización que conten con Rianxo un ano máis, o cal agradecemos as distintas administracións, tanto a Diputación como a Xunta, como o INAM do Ministerio, xunto co Concello, que sen a axuda de todos, pois isto sería un pouquiño moi complicado de levar. Temos 19 compañías en total, máis dunha treintena de espectáculos, actividades pois como a exposición de os monicreques de Cucas, a exposición nos escaparates de Alacrán, a exposición do fotógrafo Bisgue de distintas imaxes de outras edicións en Rianxo. Temos tamén obradoiros nos campamentos de verán, temos un curso con Santi Prego para profesionais, e todos eses espectáculos, encontros posfunción, e vamos, que nos vivimos o festival como un momento de encontro con espectadores e profesionais. Na presentación do festival tomaron parte tamén a responsable de Cultura da Deputación da Coruña, Natividade González, e o director da Axencia Galega das Industrias Culturais, o Agadic,
Jacobo Sutil. Dende a área de cultura da Deputación da Coruña, para nós sempre é un placer contar con festivales como este, que además de ser un referente, todo o seu impacto sobre o territorio, porque participa moitísima xente. Esos días, creo que a vila vístese de gala e que todo o mundo, de alguna forma, se implica e se emociona con este festival. Que sodes un dos proxectos que desde a Xunta de Galicia consideramos estratégicos para Galicia. Un dos proxectos que reúne características como calidade da programación, profesionalidade na xestión, contar co tecido local, todas esas cousas, a comunicación que facedes, todos esos aspectos que a Comisión valora para decidir que sodes un dos proxectos que desde a Administración autonómica non podemos deixar de apoiar. Un ano máis, a actividade do festival estará repartida por varios espazos, como son o Auditorio Municipal e o Campo de Arriba, pero tamén se estenderá polas parroquias, ademais da praia de Tanxil. Toda a programación pode consultarse xa na páxina web do festival, titiriberia.com. Falámoslles agora de gastronomía. A localidade boirense de Cabo de Cruz volverá a celebrar a súa festa de exaltación do mexillón. A cita que chega este ano a súa 17ª edición celebrarase a fin de semana do 15, 16 e 17 de agosto. Cabo de Cruz prepárase para enxalzar un ano máis o seu produto de estrela, o mexillón, cunha nova edición da festa de exaltación do mexillón. A cita presentada no Porto Crucense terá lugar a fin de semana do 15, 16 e 17 de agosto. Despois de anos sen celebrarse e despois de recuperala o ano pasado, a festa ten como obxectivo darlle un maior impulso a este produto tan importante para Boiro. O ano pasado, como primeiro ano, a pesar dos pequenos erros que podemos cometer, foi un éxito. Esta nova edición, fortalecendo un pouquiño esa imaxe de importancia que ten este produto no noso concello como produto principal desta zona, pois a afianzar un pouquiño nesta 17ª exaltación do mexillón, seguir medrando no propio evento. Somos os maiores produtores de Galicia de mexillón e teníamos que pôr en valor ese produto que é tan noso e darllo a coñecer a xente que todavía, ou creemos que hai algunha xente que poida non coñecelo, que veña o verán aquí ao noso concello, ainda que creo que haxa moi pouquiña. Durante os 3 días da festa, a organización agarda repartir entre unhas 5.000 e 6.000 racións de produto, elaboradas de 4 xeitos distintos. Te sacamos todo nunha mesma unidade, que é unha tabla que xa trae as 4 elaboracións, o que pasa que, claro, a cantidade é grande porque, digamos que son sobre 1.500, 2.000 unidades de cada elaboración, entón xa no propio domingo é unha cantidad grande do noso produto, xunto co do sábado, pois esperamos mover unhas 5 ou 6.000 racións do que ofrezamos á xente. O Concello porá un ano máis tamén a disposición dos locais hostaleiros que os soliciten uns 1.000 kilos de mexillón para que poidan realizar as súas tapas durante a fin de semana a base deste produto. O Concello de Boiro proporciona máis de 1.000 kilos de mexillón a aquel que se queira apuntar, totalmente gratuito, sobre 30 kilos de mexillón para cada local de hostelería que queira participar e que pode preparalo como queira, ben ao vapor, a vinagreta, como ben dixo antes Dani, é tan versátil que se pode preparar de calqueira maneira. Non solamente ese día, eles queren impulsar que toda a semana se consuma mexillón nos locais de Boiro e hai moitos que sabemos que xa o van a facer. Ademais da propia degustación, o cartel programa tamén diversas actividades paralelas, con charlas, proxeccións, show cookings e tamén diversas actuacións musicais. Xunto ao Concello, a Deputación da Coruña e a Xunta, a festa conta tamén coa colaboración das 6 das 7 agrupacións de mexilloeiros existentes na localidade: a MC, a Mebarraña, a Boirense, a Marxa, a Bensa e Virxe do Carme.
E ata o 10 de agosto podemos atopar na praza do Concello de Cambados o mercadillo de Galiciame, a Asociación de Atrofia Muscular Espiñal. Estes días os voluntarios do colectivo atenderán os que se queiran pasar para mercar algún dos seus produtos e de paso poñer o seu grande area para apoiar o traballo da asociación. Estará aberto entre as 10 da mañá e as 10 da noite. Ademais, tamén recollerán obxectos que a cidadanía lles queira doar para poñelos despois á venda. Poderán atopar libros, obxectos decorativos, xoguetes, camisetas, artesanía, todo á venda con fins solidarios. Ribadumia acollera un partido de fútbol contra a homofobia no deporte, un evento, segundo os organizadores, único en Galicia. Será o vindeiro 12 de agosto ás 9:15 da noite no campo municipal a Senra 2. Baixo o nome Orgullo en Xogo, a cita busca visibilizar e loitar contra a homofobia neste eido, promovendo a diversidade e inclusión dende o terreo de xogo. O encontro enfrontará o Xuventude de Sisán e o Juventud Cambados. Tamén se lerá un manifesto pola diversidade e a igualdade e realizaránse varios sorteos abertos ao público asistente. O evento está organizado polo Club Anfitrión Xuventude de Sisán en colaboración coa Asociación Gotas, o Club Juventud Cambados e o Hotel e Restaurante Quinta de San Amaro. Segundo explican os seus promotores, Orgullo en Xogo nace coa vontade de ser máis ca un partido. É unha chamada de atención ao mundo do deporte galego e español sobre a urxente necesidade de crear espazos seguros e respectuosos para todas as identidades e orientacións. Nun contexto no que din a homofobia segue presente nas bancadas e nos vestiarios, este evento supón un paso pioneiro cara a un fútbol máis xusto e inclusivo. Recorden, será o vindeiro 12 de agosto en Ribadumia. Falámoslles agora de vela. A Pobra será novamente o único porto sede da provincia da Coruña da 62ª edición da regata Rías Baixas. A cita deportiva está organizada polo Real Club Náutico de Vigo e unha das máis lonxevas e con maior tradición das que se celebran en todo o ámbito nacional. Terá lugar do 14 ao 17 de agosto. A 62ª edición da regata Rías Baixas, organizada polo Club Náutico de Vigo, volverá a ter protagonismo en Barbanza. O Porto da Pobra será unha edición máis desta cita veleira, o único peirao da provincia da Coruña, nunha das regatas máis lonxevas e con maior tradición das que se celebran en todo o ámbito nacional. Terá lugar do 14 ao 17 de agosto. A Pobra é un ano máis porto de acollida e dende a Concellería de Turismo organizamos o acto de recepción e de entrega de trofeos que será, como xa dixen, o vindeiro 15 de agosto na Praza do Emigrante a partir das 7:30 da tarde. Contaremos coa colaboración do programa Galicia Sabamar e do restaurante Sisal para ofrecerlles uns petiscos aos participantes. Este ano, ademais, como novidade, e grazas á implicación do Club Náutico de Vigo, que ten co noso Concello, pois quixeron facer uns vales para repartir entre os participantes da regata e que podan gastar nos establecementos hosteleiros do noso Concello. Para que isto sexa posible, contamos coa colaboración da Asociación de Empresarios daqui da Pobra do Caramiñal, así que tamén quero facerlles chegar o meu agradecemento. Vir a Puebla era fundamental, polo trato, por o ambiente, porque é un sitio no que a xente lle gusta vir, e este ano, ademais, coincidindo cas festas que temos, pois eu penso que pode ser unha situación moi bonita de que toda a xente da regata se integre no pueblo, se integre na festa. O feito isto tamén de querer colaborar con vos e un pouco pois intentar agradecervos que o trato pois é eso de poder ter esos bonos, esos vales para que tamén a xente pois pase o tempo aquí na Puebla e intente integrarse nas festas. Na regata que arrancará o día 14 dende o Porto de Vigo cara a Portonovo, primeira das 4 etapas das que constará, agárdase unha participación dunhas 50 embarcacións, chegadas dende diferentes clubs de ámbito galego e nacional, e incluso de Portugal. Cos deportes rematamos esta edición das Novas do Día. Mañá regresamos con máis actualidade a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.